presentación. Vou tentar de ser breve e conciso, non sei se consigo. Imos falar do concepto de biodiversidade, da palabra biodiversidade, o éxito dunha palabra que vou comentar dentro dun momento. Empezo con unha imaxe, xa que estamos dentro dun marco de tomar fotografías e facer o que se chama agora un bioblitz. Bueno, pois tamén quero presentar a miña faceta de fotógrafo, que é unha das cousas que máis me gusta facer. Entón, aí tedes unha libeliña da selva amazónica, e imos ver unhas cuantas. E xusto da selva amazónica, pois imos empezar con un brevísimo vídeo para meternos un pouco no que un sente cando está inmerso nun bosque tropical. Todo este sonido de fondo, de todos estes insectos que están aí cantando. Aí vemos o macho desta especie que se está exhibindo no seu posadeiro, podes ver os mosquitos que se rodean. Un sitio que bulle de vida, está cheo de especies, ainda que normalmente vamos ver moi poucas cando estamos ali. Sobre todo as aves son difíciles de ver. Isto foi unha sorte que estaba co trípode no momento en que se posou aí e pude gravar. Entón, a palabra biodiversidade ven da contracción de dúas palabras que venen do inglés, biological diversity, que basicamente consiste en quitarle unha parte á primeira palabra e unir eso co resto, non? Entón, temos aí unha nova palabra, pero non é só unha contracción de palabras. Cando eu estaba estudiando biología lá polos anos 80, falábase de diversidade biolóxica, non de biodiversidade. Parece o mesmo, pero realmente non o é. É dicir, a invención da palabra ten que ver con algo máis que eso. Neste libro, aí a portada de David Takacs, pois, el entrevista moitas das persoas que estiven detrás da aparición do concepto e da palabra. E xusto a persoa que propón o termo, pois, explica como se lle ocurre, non? Antes de 1986, usábase para falar de conservación e de preservar a natureza, pois eses termos, non? Nature, wilderness, natural variety, endangered species e biological diversity. E despois de 1986 aparece biodiversidade ou biodiversity. E Walter Rosen foi precisamente quen propuso a palabra. Non foi o primeiro, pero foi o que realmente acabou tendo crédito por isto. Na súa entrevista con Takacs foi doado de facer, todo o que tiene que facer foi quitarlle a lógica a biolóxica. Despois continúa, non? Na entrevista, collín aí un pequeno extracto, dice, suprimir a lógica de algo que se supón que é ciencia, pois é bastante contradictorio, é un pouco sorprendente, non? E ele se justifica dicindo, pero precisamente por iso, porque eu estaba un pouco impaciente coa academia, coa ámbito científico, por ser demasiado serio, demasiado estricto, e non meter para nada outras cuestións que son tan relevantes na conservación como son os aspectos emocionais, os aspectos que teñen que ver co espírito, como él decía. Entón, a palabra aparece dentro dun contexto sociolóxico moi concreto, no cual unha serie de persoas queren que nos Estados Unidos de América empecese a falar de conservación en serio na política. E por eso se mete esta idea, se propón por parte de unha serie de persoas. Esa é publicada por primeira vez na portada deste libro, editado por Edward Wilson, en 1988, Biodiversity. Ven dun congreso que se realiza en Estados Unidos, un foro sobre biodiversidade onde se propón a palabra, onde se fala da conservación, onde se fala da perda de especies e de todas as consecuencias que eso ten, non? Entón, esta palabra ten moitísimo éxito. Sale na portada dun libro de 1988 e só 4 anos despois hai un convenio internacional sobre a biodiversidade que se celebra no Río de Janeiro e onde aparece esa definición de diversidade biolóxica, non? Que se refire a toda a variedade da vida dos organismos vivos que podemos atopar en ecosistemas de distinto tipo, pero nun determinado lugar. E dice, isto inclúe a diversidade dentro das especies, entre as especies e dos ecosistemas. E esta definición xa é unha definición que basicamente que se emprega a partir dese momento, pero vai máis alá, podemos ir máis alá. É dicir, isto é o aspecto
sociopolítico da introducción do termo, do concepto, temos que ten implicacións que van moito máis aló da bioloxía ou destes aspectos políticos. Por exemplo, na filosofía hai bastantes filósofos que se dedican a partir dese momento a examinar o concepto, a ver cales son as súas consecuencias. Por exemplo, neste libro se fala de que trátase de un concepto tan complexo e con varias dimensións que realmente isto dá lugar a moitas confusións, porque non sempre se está falando da mesma cousa usando o mesmo termo. Por un lado está a construcción sociopolítica do termo e por outro lado está a parte científica do que está detrás do concepto de biodiversidade. E non só aí, por exemplo, este é un caso que me gusta tamén resaltar, un teólogo que escribe un libro que se titula A ética da biodiversidade, e como vedes aí debaixo, o subtítulo é Cristianidade, Ecoloxía e a variedade da vida. E propón unha definición de biodiversidade. Dice que o concepto religioso e o concepto teolóxico tamén. A súa definición é esta: a vanidade das criaturas na creación divina que manifesta a gloria de Deus. O sea que para aqueles que sexan crentes na religión que sexa, pois tamén isto ten unha serie de connotacións espirituais, esas as que se refería Walter Rosen cando propón a palabra, non? Por lo tanto, estamos ante un concepto que é multidimensional. De feito, o que eu chamo un metaconcepto. É un concepto de conceptos. Inclúe moitas cousas, moitas visións non necesariamente coincidentes, onde se fala de especies, de xenes, de comunidades, de ecosistemas, que son os niveis máis importantes, pero non son os únicos, como vamos ver a continuación. E unha das cousas que vou falar é sobre todo de comportamento, porque é unha das cousas, os temas centrais do meu grupo de investigación. Entón, vou falar tamén da diversidade de comportamento como un elemento da biodiversidade. Pero antes disso é importante mencionar que na ecoloxía, como en moitas outras ciencias aplicadas, existen varios tipos de conceptos. O primeiro serían os conceptos de tipo natural, como ese paxaro que vimos ao principio, ou como unha especie de árbore, ou como unha flor, ou pode ser unha ponte, gotas de chuvia. Son conceptos, elementos naturais dos ecosistemas que podemos facilmente definir e incluso podemos fotografiar moi facilmente. Pero despois hai outros conceptos que son de tipo funcional. Van describir como é a relevancia dese concepto natural dentro do sistema. A fotosíntese sería un concepto funcional. Xa é máis difícil de fotografiar. Podemos fotografiar unha planta facendo fotosíntese, pero a fotosíntese en sí mesma dificilmente a mostramos unha fotografía, non? Temos un terceiro nivel que é conceptos denominados así por Ford, no seu libro de método científico en ecoloxía, pois suxire que usamos conceptos integradores. E pon como exemplo extremo o concepto de ecosistema, que é un concepto integrador, onde temos conceptos funcionais, conceptos naturais e relacións entre eles. Pero claro, a biodiversidade vai máis alá. É un metaconcepto porque está incluindo varios conceptos integradores dentro da súa propia definición. Estamos falando de ecosistemas, estamos falando de comunidades, estamos falando de diversidade biolóxica a nivel xenético e a nivel funcional, a nivel etolóxico, como vamos ver a continuación. O que significa que prácticamente é imposible medir a biodiversidade de ningún lugar do mundo por estas circunstancias, ¿no? Trata-se de algo tan complexo que non hai posibilidade de facer un estudio completo da biodiversidade de ningún lugar. Eso non quere decir que nos teñamos que rendir, evidentemente hai moitas opcións. E se empezamos por abaixo, temos en primeiro lugar a diversidade xenética, que é pois algo tan relevante como que é o que nos permite a adaptación, non? Que se manifesta ou non fenotípicamente, é dicir, podemos vela nunha fotografía. Esta planta que vedes aí é Daucus carota, é a planta da que deriva a cenoira. Esta é a planta silvestre da cual os nosos antérgos foron capaces de desenvolver unha hortaliza que é a cenoira, non? Bueno, pois aí vedes a variabilidade intrapoboacional que topei un momento nesta zona en Pontecorvo, en Italia. Flor a umbela normal que aparece aí, branca, con unha flor no centro de color púrpura, é a única que aparece oscura. E aquí vemos individuos con variabilidade xenética. Este mesturado, temos dentro das umbelas, pequenas umbelas de distintas cores. Este é claramente unha mutación bilateral, sale por un lado a forma
púrpura e por outro lado a forma branca, e este ten un cuarto. O sea que temos variabilidade xenética visible, pero hai variabilidade xenética en todos os casos que vai ter moita relevancia e que ten que ver coas mutacións, cos cambios no ADN. É dicir, a secuencia dos xenes, e non só a secuencia ás veces dos xenes reguladores, non directamente dos xenes, pois pode dar lugar a cousas tan curiosas como esa. Aquí vedes un viveiro forestal no País Vasco con carballos plantados, e todas as plantiñas que están saindo teñen apenas uns meses, un par de meses de vida, e chegamos aí a un pouco raro, non? Esta que estaba aí, un carballo branco. Claro, é un carballo que ten unha mutación na que perde a capacidade de producir os pigmentos fotosintéticos. Non vai sobrevivir, evidentemente, pero está tirando coas reservas da landa, é dicir, que aí ten suficientes para vivir uns meses ata que, como non é capaz de sintetizar nada, vai morrer. Sería moi interesante conseguir un carballo branco que ademais pudera facer fotosíntese, non? Desde o punto de vista ornamental seguro que tería moito éxito. Este non vai sobrevivir. Exemplos de variabilidade xenética que teñen que ver con moitas circunstancias, polimorfismos, pode haber variación intrapoblacional, pode haber variación mantida porque o éxito de cada forma ou de cada variante é diferente no lugar de onde viva. Estas son todas píntegas da illa de Ons, con distintos aspectos, distintas coloracións. Este é un animal extremadamente variable. Aí podemos ver animais desde o típico, que estas serán as nosas píntegas máis normais na zona costeira de Galicia, teñen este aspecto. Nese retrato podemos ver a cabeza que é un pouco vermella, que iso é característico da subespecie galaica que temos por esta zona costeira. Tamén se pode ver no individuo melánico do medio, que ten tamén a cabeza bastante vermella, pero este é prácticamente vermello todo el, e o de arriba é casi todo el amarelo, o sea que temos un montón de variabilidade de tipo xenético. Despois temos a diversidade, que era que normalmente se chamaba diversidade biolóxica cando eu estudiaba ecoloxía, que é a diversidade a nivel específico, a diversidade, por así decir, máis relevante para a maioría das cuestións que normalmente nos plantexamos. E aí nos poño o retrato de unha especie que teño moito cariño porque é unha especie que leva o nome da miña filla, é dicir, foi unha especie que lle dediquei a Gaia, Phylogenia gaiae, que quere decir, por tanto, Phylogenia de Gaia, unha especie que atopamos na selva amazónica de Ecuador e describimos hai uns poucos anos. Da cual non sabemos pouco máis que isto, as espécimes que atopamos un pouco do seu comportamento, pero nada máis. Vive na zona do río Tiputini, donde vimos algunha imaxe antes. Obviamente a diversidade específica é un popurrí de cousas. Por exemplo, aí tedes fotografías que tirei no Parque Nacional Pacaya de Samiria, en Perú, desde invertebrados hasta vertebrados, temos por aí arácnidos, temos meriápodos, temos insectos de distintos tipos, temos unha piraña, un anfibio, un reptil, outro reptil, aquí temos aves de presa de distinto tipo, o golfiño do Amazonas, temos aquí un perezoso, un mamífero, un primate, outro primate. Entón, unha enorme variabilidade de especies que nos dan a diversidade específica. E aquí vos poño 4 exemplos de primates da estación biolóxica, estación de biodiversidade de Tiputini, en Ecuador, de onde estaba a foto anterior da Phylogenia gaiae. Non só hai insectos, por suposto hai bastantes especies de todo tipo, estes son máis difíciles de ver, pero de cando en vez se te quedan mirando un pouco dende as alturas e con un teleobjetivo podes sacar unha fotografía. Variabilidade e diversidade de tipo ecolóxico. E temos tamén, por suposto, unha diversidade a nivel superior, que sería esa diversidade que ten que ver cos ecosistemas, con distintos tipos de ecosistemas nunha paisaxe concreta. Como esa paisaxe aí do encorro de Lindoso, no Xurés, ou esta paisaxe do Monte Kenia, no país do mesmo nome, onde estamos no Ecuador, pero temos neve. Podes ver aí alguna masa de neve por aí e por aí. Estamos nunha zona de uns 4.000 metros de altitude, por lo tanto temos desde alpino hasta subtropical e incluso tropical un espacio xeográfico moi pequeno, moitos ecosistemas diferentes no mesmo sitio, con especies diferentes e con unha enorme cantidad de interaccións que van dar lugar, por tanto, a que teñamos distintos tipos de funcións. E aí nos leva a diversidade funcional. É dicir, ata agora nos centramos neses 3 niveis que están na definición do Convenio de Río de Janeiro,
variabilidade xenética, variabilidade específica, variabilidade ecosistémica. Pero non son os únicos niveis que podemos ter en conta cando falamos de biodiversidade. Un nivel moi relevante é a diversidade funcional. Aquí vos poño unha formiga cuidando dos pulgóns, que é unha función que estas especies realizan, e aquí vos poño outro exemplo onde o interesante non é a libeliña, que é un animal que a mí me gusta, senón o ameneiro, onde está posada, onde está pousada a libeliña. Entón, por que falo dese? Pois porque a diversidade funcional é un elemento que se descubriu nos últimos 20 anos que é importantísimo para entender o funcionamento dos ecosistemas. Non é só que especies hai, senón que funcións realizan esas especies. E moitas especies son moi parecidas, pero teñen unha diversidade entre a forma de obter os seus recursos que fai que esas especies sexan funcionalmente diferentes, ou ao revés, que sexan funcionalmente equivalentes. Hai plantas capaces de fixar o nitróxeno atmosférico e plantas que non. Por exemplo, o ameneiro sí que pode realizar esa función, pero un carballo ou un salgueiro que estea no mesmo borde do río non pode. Por lo tanto, temos dúas funcións ben diferentes. Por exemplo, no caso do ameneiro, aí vedes un regato na Serra do Xurés, e quero resaltar eso que se ve aí vermello, que se metemos a cámara baixo a auga, vemos así. Estas son as raíces dun ameneiro, que teñen hemoglobina, como a nosa sangre. E iso lle permite a estas raíces manter a presión parcial do oxígeno moi baixa, que é algo fundamental para que as bacterias que están relacionadas coa fixación do nitróxeno atmosférico poidan funcionar. Non poden facer esas reaccións en presencia de oxígeno, por tanto necesitan ser vermellas de ter hemoglobina para reducir, para captar oxígeno e esas condicións un pouco anaeróbicas, sen oxígeno. É unha función diferente dentro das plantas superiores, aquelas que son capaces de realizar a fixación do nitróxeno. E cambiando de continente, pois mostro agora unha imaxe dun río na illa de Viti Levu, nas illas Fiji, onde temos 4 camaróns de orixe mariña que se adaptaron a vivir nos regatos e están aquí alimentándose dunha miñoca morta, que caeu no regato. Entón, estes son detritívoros. E os detritívoros poden ter funcións moi diferentes, por iso poño este exemplo. Seguimos a ríos de aquí, poderíamos atopar detritívoros deste tipo, que son larvas de tricóptero que se alimentan de materia orgánica particulada grosa, que ten máis de 2 milímetros en media as partículas. Entón van desmenuzar eso, van seguir alimentando a partir deso. Hai moitas máis especies que teñen esta función, pero temos outros detritívoros como estes que filtran, que son larvas de simúlido, larvas de díptero, que van a empregar a materia orgánica particulada menor de 2 milímetros. Entón van ser capaces de filtrar eso na auga. Son filtradores, podrían ser recolledores, hai outras especies que son recolledoras, pero este é filtrador. Ou, por exemplo, este que son roedores raspadores, é dicir, están pasando as súas mandíbulas pola superficie das rochas para extraer o biofilm, que está constituído sobre todo por bacterias e algas. E aí vemos o animaliño como está realmente mordendo con as mandíbulas, incluso se pode ver que está levantando aí a parte do biofilm, se está alimentando. Esta é unha foto feita in situ, é dicir, coa cámara metida dentro da auga no comportamento normal dese animal. Entón, distintos tipos de funcións dentro do mesmo gremio, que chamamos en ecoloxía, que sería o gremio dos detritívoros acuáticos. E pasamos á diversidade de tipo etolóxica, que é unha diversidade que a mí me encanta porque é o grupo, o tema principal do meu laboratorio, estudiar o comportamento animal. Entón, cando nos asomamos a un lugar moi diverso como a selva tropical ou como un arrecife de coral, onde temos unha diversidade de especies impresionante e visible, non quere dicir que non haxa lugares con moita diversidade tamén, pero estes son os sitios normalmente máis diversos, podemos atopar tamén unha enorme diversidade de comportamento. No 2017 publiquei este ensaio onde precisamente propoño que se empregue tamén o comportamento dentro dos estudios de biodiversidade coa palabra etodiversidade, que sería diversidade etolóxica ou diversidade de comportamento. Entre os exemplos que poño nese ensaio está esta, non sei se alguén ten aquí aracnofobia,
Esta é unha araña da familia Deinopidae, unha araña de tela. Aí vedes que ten unha tela construída, pero ten unha particularidade etolóxica moi interesante. Esta araña non coloca a tela sobre a vegetación e espera que os insectos caian na tela. Non, esta tes unha tela e quedan as patas aí extendidas, ten a tela nas súas patas e ten dous tipos de comportamento. Cando un animal posible presa se achega voando hacia ela, espera a que pase e lle tira a tela dende atrás, intentando de capturala no aire. Non sempre consigue, pero ás veces sí. Ese animal que posible presa ven caminando, porque estas están normalmente cerca do solo, uns 10-15 centímetros do solo na vegetación, se detecta unha presa que ven caminando e tira a tela dende arriba. Entón ten un sistema de captura cunha tela de araña, cunha arañeira, pero non é unha araña normal de tela, é unha araña que ten un comportamento especialmente relevante. Por tanto, isto é etodiversidade, non é diversidade funcional, captura o mesmo tipo de presas que unha araña de tela normal, e temos, por tanto, maior diversidade etolóxica dentro do grupo funcional das arañas de tela cando aparecen organismos como este. Este está fotografiado en Costa Rica, pero podemos atopar arañas equivalentes en varias zonas de Centroamérica, creo que tamén hai por Madagascar, algunas arañas que de maneira independente descubriron este método de crear unha tela e tirala sobre a presa en lugar de esperar a que a presa caia polos seus propios medios, non? O sea que a diversidade de comportamento e a diversidade funcional normalmente están bastante ligadas, están relacionadas unas con outras, pero non son necesariamente a mesma cousa. Aquí vedes uns ácaros sobre unha planta da costa en Menorca. Está aí realmente en efervescencia. Hai tal cantidad de ácaros este no mes de maio do ano pasado, que están aí buscando como todos como atoparse entre sí. De feito, podedes ver aí un grupiño onde probablemente hai unha final efectiva e están todos aí concentrados alrededor do individuo para aparearse. Pero ao mesmo tempo, se los fixades, hai granos de polen que levan eles encima, porque o que están facendo con toda esta actividade é polinizar a planta. Están levando polen dunha planta a outra. Así que estes individuos son polinizadores das plantas, polinizadores das flores. É un comportamento excepcionalmente interesante porque xenera habitualmente unha interacción entre plantas e insectos. Por exemplo, aí vemos un abellón que está metendo o seu aparato bucal dentro da corola dunha flor. E só é haber, nestes casos, despois de moitos anos, moitos miles de anos de interacción mutua, unha coevolución, forma da flor, forma do polinizador, de tal maneira que os polinizadores se especializan coa súa trompa para entrar na corola das flores que son adaptadas á súa morfoloxía. Isto permite crear grupos funcionais de polinizadores. Non todos os polinizadores poden ir a todas as flores, porque a forma da flor permite a algúns entrar e a outros non. Pero, de maneira independente, bastantes especies de insectos descubriron que se pode roubar o néctar. E esta é unha innovación de tipo comportamental. Que o que fan os abellóns e algúns outros insectos, pois coas mandíbulas fan un buraco por aquí. Entón, saltan a corola da flor, saltan o mecanismo de interacción planta-insecto, directamente meten a súa boca onde está o néctar. Entón, cando descubren isto, esa interacción entre planta e polinizador se cae, xa non hai esa especie de intercepción de decir sopas poden pasar algúns insectos. Non, todos aqueles que se sean capaces de perforar a flor van ser capaces de obter o premio, sen darlle á planta o beneficio da polinización, o cual é un problema para a planta, non? Temos aí unha consecuencia importante dunha innovación de tipo comportamental, que, como digo, xa foi descoberta por varias especies de insectos en distintos sitios de maneira independente. Non só o descubriu un grupo de abellóns, senón varias especies en distintos sitios e non todas as poblacións son capaces de facer. Que quer decir que ou se descubre por algún individuo que o aprende e incluso outros aprenden observando aquel que o fai. Isto se ten demostrado nos abellóns, son capaces de aprender o que fan outros vendo como se comportan. E esta é unha cultura, claramente, non? Que tamén forma parte da diversidade biolóxica. E que consecuencias ten todo isto? Pois, desde o punto de vista do comportamento, moitas consecuencias. Aí vedes unha parella de chocos apareándose, que son un grupo de animais ben interesantes, pero vou falar de algúns que temos máis cerca. De novo, as píntegas
das illas atlánticas. Entón, aí tedes un mapa da distribución das píntegas, os puntiños negros son onde está presente a píntega actualmente, fundamentalmente na illa de Ons, moi abundante, e nos quedan na illa sur de Cíes, na illa de San Martín, pero xa están extinguidas na illa sur, na illa centro e na illa norte, en Monteagudo de Faro, onde había píntegas hasta os anos 90 do século pasado, pero desapareceron. As nosas píntegas son con ese aspecto, como antes mencionaba para as píntegas de Ons, e teñen unha serie de particularidades, adaptacións que son ben curiosas. Por un lado, son xenéticamente distintas das píntegas que están na costa. Isto o descubrimos hai tempo, parte da tese de Guillermo Velo, onde vemos aquí os puntos amarelos, son aqueles lugares que examinamos na costa, que teñen o ciclo vital das píntegas habitual, da salamandra, que é ir á auga e deixar as larvas. Aí vemos unha larva coas súas branquias. Este animal ten que vivir algúns meses, algúnas semanas na auga hasta desenvolverse como un pequeno individuo independente que sae da auga e xa empeza a súa vida terrestre. As píntegas de Ons e de Cíes non fan eso, son as estrelas vermellas aí que puxemos, directamente paren un individuo que ten este aspecto, que non ten branquias. O que implica que se independizan da auga. Xa non teñen necesidade de ir á auga a deixar as súas larvas. Isto seguramente ten que ver co feito de que nas illas hai moi pouca auga. Pero non temos probas para isto. O que si sabemos é que ocorre dentro da subespecie galaica só nas illas Ons, Cíes e seguramente Tambo, que é unha illa moi interesante porque ten unha poboación de píntegas aí sen auga, o cual implica que deben estar usando este mesmo tipo de estrategia. Pero que tamén ocorre en algunhas zonas da subespecie cantábrica que aparecen por aí en montaña onde tamén hai escaseza de auga. Pero onde iba realmente a diversidade de tipo comportamental. Abaixo que temos é un gráfico en distintos cores que implica grupo xenético. Mediante uns sistemas estatísticos se pode, a partir da variabilidade xenética dos individuos de cada poboación, determinar cantos grupos xenéticos temos. E o que vedes aí é que Ons é un grupo xenético, Cíes é outro grupo xenético, cada unha das antiguas illas costeiras que analizamos é un grupo xenético, e despois há máis no interior, os dous que vimos prácticamente coinciden, por tanto parece que a poboación por aquí está moito máis conectada que non nos extremos ou, por suposto, nas illas. Entón, cada grupo xenético está con unha coloración diferente. E o interesante de todo isto é a cuestión comportamental. As píntegas de Ons son nocturnas, en actividade fundamentalmente de noite, en noites de chuvia, sobre todo entre outono e primavera, non nas noites máis frías do ano, que aí a súa actividade é baixa, pero nas zonas os meses de outubro, novembro, e os meses de abril, maio, marzo, é cando máis actividade hai, se hai chuvia, é de noite. Pero nas illas Cíes son diurnas. Entón, en lugar de sair de noite, saen de día. Aquí vedes unha foto feita ás 11:30 da mañá. Temos aí unha píntega de San Martiño, unha actividade claramente de búsqueda de presas. Bueno, no artigo explicamos un pouco a que se debe, temos toda a información que nos suxire que realmente se debe a que en Cíes hai demasiadas ratas que son nocturnas e depredan sobre as píntegas, o cual implica que necesariamente estes animais, para poder sobrevivir aos ataques das ratas, les toca sair de día, que non é o habitual para este animal. Tamén hai actividade diurna ás veces, é dicir, que na costa se pode ver algunhas salamandras en actividade diurna, días de moita chuvia e demais, pero isto era un día de sol, realmente chovera durante os días anteriores, pero un día de sol e salen en actividade. Normalmente, a actividade deste animal en Cíes é diurno, cual significa que vai comer outro tipo de presas, que non son as que saen de noite, son diferentes, implica, por tanto, moitas consecuencias de tipo ecolóxico. Por lo tanto, o comportamento tamén afecta a ecoloxía, non só a ecoloxía afecta ao comportamento, é unha cousa recíproca. Vou poñer un exemplo ben interesante, neste caso grabado na illa do Pico, en Azores. O que vemos aí no centro é un grupo de sardiñas que están sendo atacadas polos golfiños e polas aves que están tirando a por eles. Entón, claro, están agrupándose todas as sardiñas
no centro do grupo, porque é o sitio máis seguro. As que están por fora son as que son máis facilmente depredadas. E parecen non ter moita opción, non? É dicir, como resolven este problema? Pois descubren un mecanismo que a verdade é que me sorprendeu bastante. O mecanismo é aproximarse ao meu compañeiro Stefano Maiseu de decidir que aí é o sitio seguro. E desde ese momento nen os golfiños nen as aves a chegar. O sea que os peixes teñen unha innovación de comportamento que cambia completamente unha interacción de depredador-presa. Descubren que un sitio seguro é poñerse debaixo dun obxecto que flota. Eu imagino que non é as persoas. As persoas levamos facendo isto en Azores, cando eu fui a facer isto, probablemente levan menos de 5 anos facendo esta actividade de ecoturismo, de observar golfiños na auga, non? O sea que non creo que o descubriran tan pronto, pero seguramente se ven un barco, ali van. Ou se ven un tronco que flota, ali van. Porque iso é un obxecto suficientemente complicado como para que as aves non se poidan tirar e os golfiños tampouco lle poden atacar por debaixo. O sea que o comportamento resolve problemas ecolóxicos tamén. E finalmente, pois, falaremos un pouco de por que é relevante conservar a biodiversidade, xa que vemos que é unha cousa moi complexa, que inclúe dende cousas relativamente simples desde o punto de vista xenético, que non é tan simple en ningún caso, ata cuestións un pouco máis complicadas, non? Entón, é unha cuestión de principios, digo, unha cuestión de principios éticos, pero tamén de principios ecolóxicos. É moi relevante, desde o punto de vista da ecoloxía, preservar a diversidade biolóxica. E ten que ver con que nós sempre fomos dependentes da diversidade biolóxica. Este é un crime, este é un cadáver de unha persoa que foi asesinada. Cando se descubriu esta foto, pois a persoa que o atopou nos Alpes entre Italia e Austria, chamaron os xendarmes, chegaron os carabinieri italianos ali para este sitio, miraron un pouco, mediron co GPS e tal, e dixeron, que isto está en Austria. Por 5 metros, pero está en Austria. Así que lles toca aos xendarmes austríacos investigar este crime. Claro, despois, cando empezaron a investigar, resulta que este crime sucederá hai máis de 5.000 anos, o cual, bueno, pois xa está absolutamente decaído, non hai nin culpable, nin víctima, porque non podemos atopar de logo culpable. Pero o golpe da cabeza fora o que de la atención que pensamos, aquí hai unha persoa que morreu por un traumatismo, non? Agora se sabe ou se pensa que posiblemente o seu posterior, en que sí se atopou facendo unha radiografía que ten unha flecha clavada, por tanto sí que fora atacado. Pero ao que iba é que ao redor deste individuo pois atoparon unha especie de hacha metálica con puño de teixo, un puñal con mango de tilo, unha especie de zurrón feito con bidueiro, arco e frechas, biburno e cornejo. Estas son as plantas mellores precisamente para ese tipo de actividade, un montón de follas de pradairo, de arce, que seguramente servían como aislante térmico dentro dunha especie de calzado que levaba. Vemos que esta persoa estaba cruzando os Alpes no pleno inverno, o sea que estaba tentando de pasar por un lugar realmente frío e iba preparada coa roupa técnica da época, de hai 6.000 anos. A humanidade sempre dependeu da diversidade biolóxica, en concreto nesta momia pois hai 17 especies de plantas como mínimo asociadas a él, como alimento, como parte da vestimenta, e unhas 6-7 especies de animais que tamén estaban asociadas a esa momia. Entón, sempre dependemos da diversidade biolóxica. Isto non é unha cousa que só ocurrirá hai 5.000 anos, sigue ocurrindo agora. Incluso o plástico, originalmente de petróleo, que non deixa de ser unha materia orgánica transformada. Por tanto, tamén iso originalmente é de orixe da biodiversidade. E cando vemos esas pegadas dun petróglifo aí sobre o granito, que evidentemente os ungulados non puderon deixar, detrás de iso está manda unha persoa que se dedicou aí un tempo a agarrar sobre a pedra como sería o percorrido dun mamífero ungulado sobre unha pedra, se fora capaz o mamífero de deixar unha pegada sobre a pedra.
o que implica que o comportamento dos animais xa nos interesaba hai 3.000 anos, 4.000, non sabemos canto tempo hai que se realizaron estes gravados, pero posiblemente estamos a falar dunha cousa contemporánea coa momia anterior, o sea, máis ou menos uns 5.000 anos, pode ser, é relevante, por tanto, o comportamento. Entón, para conservar a diversidade biolóxica, a biodiversidade, temos que entender que todo isto depende da enerxía que entra nos ecosistemas. E o que presento aquí é un esquema de como funciona un ecosistema terrestre forestal, por así decirlo, con unha produción primaria máis ou menos importante, que depende da luz, da auga, dos nutrientes que están no solo, e esa enerxía se vai pasando aos niveis tróficos que chamamos caer arriba, os depredadores, primeiro herbívoros, despois carnívoros, máis carnívoros, incluso un cuarto nivel de carnívoros, e cando todos eses morren, temos materia orgánica morta que tamén dá lugar a novo sistema de depredadores, primeiro microvívoros, detritívoros, carnívoros invertebrados, vertebrados, que volven morrer e evidentemente volven caer aquí, e cando isto acaba mineralizándose, pois é precisamente os nutrientes que as plantas necesitan. O sea que toda esta diversidade funciona gracias á enerxía do sol. Sin eso non teríamos diversidade de ningún tipo, teríamos moi poucas especies capaces de vivir en un lugar onde entra pouca enerxía solar. E se entra moita enerxía solar, pero non hai organismos capaces de utilizala, como pasa, por exemplo, nunha plantación de eucalipto aquí en Galicia, teríamos moi poucas especies, porque o eucalipto en si mesmo captura unha grande cantidad de enerxía, é un grande produtor primario, pero despois non temos herbívoros. Os únicos herbívoros que hai os puxen o Conipterius e a Tenaritaria, dúas especies australianas introducidas accidentalmente, que son as que se alimentan das follas de eucalipto. E si hai carnívoros, algún insecto australiano tamén introducido, seguramente algunha araña se alimenta dos Conipterius, non hai moito estudio sobre isto, o que temos atopado é que as larvas teñen un cheiro de eucalipto fortísimo e seguramente non son comestibles para a maioría das aves locais, deben ser claramente venenosas, xa teñen coloración amarela e negra, que é normalmente coloración de advertencia, cual quer decir que non soen ser animais capaces de ser comidos, non? Son venenosos. Obviamente sí que hai bastante máis enerxía que pasa pola vía da materia orgánica morta, porque as follas de eucalipto sí se van descompoñer polos fungos, polos detritívoros, vai haber carnívoros asociados a eso. Pero como reducimos casi a nada a parte dos herbívoros e reducimos bastante en número a parte dos detritívoros, ao final temos moi pouca diversidade nun ambiente como este. Precisamente porque a enerxía que se necesita para que estea detrás de todo eso falta. Entón, a conservación da diversidade ten que ver con que a valoremos. Podemos pensar en valorar isto de bastantes maneiras, por exemplo, valores que usan a diversidade, valores que non usan a diversidade, e dentro dos que usan pode ser de uso directo, como podría ser o alimento ou calquera materia prima, pero tamén temos valores de uso indirecto polos beneficios funcionais que ese organismo nos dá. Aí vos puxen un insecto que é depredador de pragas, por tanto nos sirve como control biolóxico. E temos valores de opción, cousas que poden aparecer no futuro, que poden ser descobertas a medida que entendemos máis o funcionamento dos nosos ecosistemas, posibles medicinas que se poden obter de un fungo, ou valores de existencia como valor intrínseco dos organismos, que ten que ver con un organismo calquera. Vos puxen aquí un plancton, precisamente quería ir a unha cousa microscópica para que fora ben diferente do que habitualmente vemos, e outros valores de tipo estético, de tipo cultural, de tipo científico, e incluso o que poderíamos atopar pola propia beleza do organismo, non? Neste caso, pois, escollo unha das bolboretas máis bonitas que temos aquí en Galicia, non? A Cerinthia rumina. Isto de aquí non ten precio de mercado, porque está a esquerda así. Entón, a dereita é moito máis difícil de valorar, é menos tangible, dende un punto de vista práctico, que sería o que normalmente a maioría das persoas van valorar, aquilo que ten unha utilidade práctica directa. Alimento, como a papaya, uso recreativo, uso instrumental, como pode ser o corcho dunha sobreira, valor cultural, aí vedes unha escena de depredación nunha igrexa, e, por suposto, especies que son raras, que son tamén de grande interés, precisamente porque son raras.
seguimos aí do pico nos Azores, que ten esa montaña que se chama o Pico, pois esa montaña ten 2.351 metros de altitude, é o pico máis alto de Portugal, e se subimos aí arriba, aí temos o Piquiño, que sería o pico do Pico, unha segunda erupción que hubo aí. Se vos fixades un pouco, hai xente por aí subindo e hai un montón de persoas arriba, foi un día deste que vedes máis xente que está subindo polo camiño hacia o Piquiño, un lugar visitado bastante en Azores cando hai un día onde non hai nubes, que o habitual é que estea coberto polo nevoeiro. Pois aí arriba no cráter, se miramos con atención, atopamos esta plantiña. Esta plantiña só se atopa no cráter da Illa do Pico a 2.000 metros de altitud. En ningún outro lugar do mundo podemos atopar esta especie. É unha especie única deste sitio. Se hai unha nova erupción dese volcán, seguramente esta especie se perde. Agora hai nos jardíns botánicos individuos, pero estamos con unha especie exclusiva dun lugar moi pequeno. E temos especies que son emblemáticas, que representan pois, un lugar, ¿no? As tartarugas gigantes dos Galápagos son animais realmente impresionantes. Ou que decir dos koalas, ¿no? Este me acompañaba na casa que aluguei cando tuve a oportunidade de vivir en Australia durante un sabático. Pois aí tiña unha parella de koalas, como vedes me estaba mirando con bastante atención, e son animais bastante confiados, característicos de lugares moi concretos. Un koala é inmediatamente asociado a Australia, así como a tartaruga que vimos antes, pois se asocia ás Illas Galápagos. Son especies emblemáticas de lugares concretos que teñen unha enorme relevancia desde un punto de vista cultural tamén. Por lo tanto, pois, forman parte do noso acervo. O sea, a diversidade non é só diversidade biolóxica, a diversidade cultural tamén. E, por lo tanto, con isto remato, especies emblemáticas, especies que nos poden servir para atraer a atención das persoas e entender toda esa complexidade que está detrás do concepto de biodiversidade. Bueno, pues basicamente aí poño un pouco a financiación que nos foron dando e o agradecimento a ese animaliño que estudiei en Australia, que foi o que me inspirou algunhas cousas relacionadas coa etodiversidade. Podedes un animal ben pequeno, está aí na miña man, apenas 20 milímetros, un animal que se consideraba extinto durante os anos 90, que afortunadamente non se extinguiu e que ten un comportamento absolutamente extraordinario. Se buscades polo nome Mifleria mirabilis, atoparedes os vídeos que coloquei en internet e veredes o comportamento deste animal que realmente é único. Non hai ninguna outra libélula que faga algo parecido ao que fai a Mifleria. Pero que fai? A libélula máis primitiva viva. Que o que fai? Eso lo deixo para que me tedes aí. Se vos fixades na foto, aí hai uns apéndices blancos. Sí. Ben, os machos e as femias tamén os ten. Son a única especie de libélula que ten isto. A pesar de ter 20 milímetros apenas, viven en zonas de parecida a unha xunqueira, non é un xunco porque é outra especie, pero a morfoloxía da planta é como un xunco. Son verdes, por tanto, aí se mimetizan perfectamente, pero cando dá o sol empezan a balancear o entorno así, para arriba para baixo, mostrando esa parte branca que brilla o sol dunha maneira impresionante. Así que se tú estás en medio da xunqueira vas a ter un montón destes animaliños que tienen unha especie de semáforo, que están chamando a atención entre sí. Se comunican con este mecanismo. Forma parte de un cortexo moi elaborado, perfecto, para ser unha libélula deste tipo que normalmente non teñen cortexo. Esta ten un cortexo moi elaborado. Tanto machos como femias utilizan esa parte blanca para comunicarse a súa presencia e despois para a cópula. E con isto remato. Pois, moitas gracias pola vosa presencia. Calculaba 45 minutos e penso que 45 minutos Sí.